Moi boas tardes e benvidos a esta presentación de espectáculo organizado polo AMPA do Colexio Pilar Maestú Sierra. Aquí detrás temos un elenco de artistas que están nerviosas como flans, todas elas, pero que teñen moitas ganas de salir a escena. Casualmente, hoxe, ás 9 da noite, no Concello de Ribeira, no auditorio, vaise a proxectar unha película, un cortometraxe que fixeron elas e que foi o gañador do concurso de Alberto Romero. E como Alberto Romero participa este mes no isto que lle chaman Suño da Arte, como é? Da música? De cultura e arte. Entón, pois xusto hoxe iban a proxectar a película gañadora de primaria, que foron elas que fixeron unha película sobre a diversidade e a inclusión, que ademais foi utilizada para ir polos colexios contando contacontos e actividades para facer sobre a inclusión que resultaron estupendísimas. Hoxe a mañán actuaron para todos os seus compañeiros de colexio. Algunhas delas levan uns aniños, unhas levan 2 anos, outras un pouquiño máis, e outras o seu primeiro día que suben a un escenario, por eso ainda están un pouquiño máis nerviosas. Os decorados que irdes a ver aquí pintados tamén os pintaron elas, porque a min gustame que aprendan todo sobre o teatro e que fagan elas todo o que poidan de atrezo, de decorados e de todo. Entón, quería decirvos que están elaborados por elas. Derovos uns programiñas de mans, verdad? Que un recordo, ali van as artistas co seu nome e o seu personaxe. Quería decirvos que non tendes que preocuparvos de gravar, que está aquí o meu irmán Tito, que é un profesional do móvil, que vai no a gravar, e despois imos a pasar o enlace á directiva do AMPA, e eles poñerano a disposición de que nos solicite para que o podades ver en directo e disfrutalo, que é moito millor, vale? Tamén vos quero pedir que apaguedes os teléfonos móviles o que os poñades ou en silencio ou en modo avión, porque temos aquí uns micrófonos destes supermodernos de ambiente que ás veces acóplanse e fan aí uns ruidiños un pouquiño raros, vale? Tamén aos rapaces pediríalle que guardemos o máximo de, non de silencio, cando hai que rir, reímos, e cando hai que aplaudir, apláudese, pero como elas non falan aínda moi alto para que se lles escoite ben, pois guardar o máximo de respeto posible, vale? Bueno, quería agradecer ao Concello da Pobra, ao Departamento de Cultura, por colaborar con esta actividade. Tamén quero agradecer, sobre todo a AMPA, que está facendo un traballo maravilloso, sempre apoiando as actividades artísticas, que son, para meu entender, esenciales para os rapaces e as rapazas, porque lles axudan a transmitir pois os seus sentimentos e un montón de cousas a través de diferentes artes, como pode ser o teatro, o ballet, ximnasia rítmica, que tuvemos ainda fai un pouquiño, ou música, ou cantar instrumentos. Todas esas cousas son importantísimas. Por exemplo, a través do teatro, o que fan estas rapazas no curso que estamos facendo da AMPA, pois elas aprenden técnicas de desinhibición, de expresión facial, de expresión corporal, de ritmo, de edición. Bueno, cada unha no sei un nivel, non son profesionales, pero están facendo de maravilla, están se esforzando. Entón, ao mellor o logro hoxe non é o esperado, pero non importa, porque o traballo que fixeron durante todo o curso é de sobresaliente. Fixeron un traballo estupendo e agora esperemos que o resultado que se ves aquí corresponda co traballo que fixeron. Bueno, sen máis, o meu nome é Loida, eu son a monitora de teatro e hoxe estou emocionadísima de poder estar aquí a compartir isto con vos. E sobre todo, pais, nais, moitas gracias por apoiar aos vosos fillos e as vosas fillas nestas actividades artísticas e por estar hoxe aquí. Sen máis, preséntovos un reino conxelado.
non che vai a ver. Ven, irmanciña, bota os teus poderes de xeo. Vale. Ala vai un raio de xeo. Ai! Elsa! Ai, Ana! Ai, non! Alcanzou un dos meus raios de xeo. Mamá, axuda! Pero que ocorre? Que lle pasa a Ana? Non che quitarías as luvas que che dei? Quiteime só unha luva, mamá. Sinto moito. Estábamos a xogar e... Pero como fuches tan imprudente? Ti és a irmá maior. E agora podes matar a Ana. Matala? Non, non pode ser. Hai que levar a tua irmá a trol do bosque. Tal vez ela poida facer algo. Está moi mal, pero poderá curarse con esta beberexa que preparei. Pero se volvese a suceder, xa non podería curar. Só podería curarse cunha proba de amor verdadeiro. Unha proba de amor verdadeiro? Así lle diremos. Non, cando esperte xa non saberá que a súa irmán ten poderes máxicos. É a mellor para ela. De acordo, así será. Estate tranquila, Elsa. Teño medo a seguir crecendo e non poder controlar este poder. Xa sabes que cando te pos nerviosa é peor, escapa do teu control. Así que debes tentar tranquila e dominalo. E sobre todo, ten cuidado, que ninguén se decate, pois poderían tomarte por unha bruxa. Rapariga, non corras tanto. Onde vas? Perdoa, estou a buscar os adornos para a colación da miña irmá. Eu son Ana de Vender. Vaya, princesa, ti és irmá de Elsa? Sí. Au, que torpe! Quero dicir, torpe eu, non dixo, ti és guapa. Ai, pero que dixe? Pois discúlpame con tropezar ca princesa de Arendelle. Nunca pensei que foses tan guapa e maravillosa. Sí, non, en realidade, a princesa de Arendelle será hoxe coroada é a miña irmá, Elsa. E ti, quen és? Eu son o príncipe Hans, das Illas do Sur, un país encantador que che convido a coñecer cando queiras. Sería unha honra para min ser invitada a muller máis maravillosa e a súa irmá. Ben, é unha boa proposta. Direi a miña irmá. Sabes, de pequenas éramos inseparables, pero un día de súpeto rexeitoume e nunca soube por qué. Eu xamais te rexeitaría. Vaya, queres que che diga unha tolería? Encanta as tolemias. Mil trompadas na cara que a vida levei e de súpeto contigo choquei. Sempre busquei onde poder ser feliz, onde sempre sexa festa e te esteja juntando. E por fin chea eu a ti esa porta está aberta cara ao amor, aberta cara ao amor, aberta
chispa, outra vez, sempre estamos sincronizados, a tempo e armonizados, ti máis eu xuntos ata o fin. Adeus, a tua vida entera, vida de abril, a volta cara ao amor, a volta cara ao amor. Eu sí que quero dicirche algo super tolo. Queres casar conmigo? Vouche dicir algo aínda máis tolo. Sí, pero primeiro teño que pedir permiso a mi irmá. Non podo facelo, se se darán conta estará todo perdido. Teño que estar tranquila. As uvas! Elsa! Estás guapísima. Ben, non quero decir que ti non o sexas, pero é que estás impresionante. Ana, a min tamén fai moita ilusión verte de verdade, pero non debes achegar. Ben, eu estou aquí para dicirche algo. Encontrei alguén, un príncipe maravilloso. Pareceume boa idea casar con él. Que? Como dis? Casarte? Volvicheste tola? E desde cando coñeces? Desde a 20 minutos, pero querémonos. Ana, non sexas ridícula. Ai, non. Has conseguido me poñer nerviosa antes da conexión. E xa empeza a chegar a xente. E que ten que ver que ti estés nerviosa? Eu sí que estou nerviosa. Ti nunca me abriche a porta. Basta. Intentei falar contigo e non houve maneira. Basta. Estiven só todos estes anos por a tua culpa. Basta. Todo xa está xeado. É unha bruxa. Elsa, pero que fixeches? Dixo, non podo aceptar a coroa. Teño que irme. É un monstro. Hai que atrapala. Sí, a por ela. Non podo quedar aquí. Agora o entendo. Por iso, nunca me abriu a porta. Pero teño que ir a axudala. Desculpa, pero ti tamén podes facer iso? Ti tamén és un monstro? No bo sentido, claro. Non, eu só son unha persoa ordinaria. Pero teño que ir a axudala. Non vayas. Por Andrea saiu correndo. Todo se foi conservando. Sí, é verdade. Todo Arendel está xeado. Serio, pero teño que pedir que volva e que arranxe todo isto. Sei que ela pode arranxalo a Arendel en Arendel. Entón irei contigo. Non, necesito aquí. Atención! Deixa o príncipe Hans a cargo de Arendel. Neve, tiña que ser neve. Non podía ser unha maxia tropical con flores e area blanca. Non, neve, tiña que ser neve. Ai, que frío. Unha moza aquí, no medio da nada. Pero bueno, que a montaña ten que estar chea de xente. Esta é a miña montaña. Esta é a miña montaña. Eu veño aquí todas as semanas para conectarse e logo... E ti? Que colleita? Pesados! Eu colleito pesados! Bueno, non. Entón deixo o paso de mí. Necesito que me leves ao Necesito que me leves á montaña do norte. Sinto, pero eu non traballo de guía. Xa, o teu traballo é vender xeo, pois non creo que iso sexa un bo negocio hoxe en día.
Bueno, quizás como un pouco impulsiva, pero é que sei que ti és un experto en amor. Non sei, pero teño amigos. Que son amigos expertos no amor? Mira, non ando a perder o tempo. Que breve. Cala a boca. Escoito, lobos. Lobos? Ben, axudareiche. Non, non. Que? E por qué? Porque non confío no teu xuizo. Agáchate. Porque querías casar cun home 5 minutos despois de coñecelo. Xa se foi. Non, aínda non. Escoito, pa. E ti? Quen és? Eu son Olaf. Encantan os abrazos. Olaf? Eu coñézoche. Creoute a miña irmá de pequena xogando na neve e agora cobraches vida. Ui, tes unha cenoura en nariz. Como meu reloj chavexo. Ai, que lindo. Veña, non hai tempo que perder. Creo que imos por bo camiño. Temos que pedir a Elsa que nos devolva o verán. O verán, non sei por qué, pero encantaríame tomar o sol, ir á praia, meterme na auga. Pois, ti non tes moita experiencia co verán, verdade? Non, pero encantaríame tela. Teño ilusión de estar debaixo do sol e facer o que sexa que fai a neve no verán. Se refrescar a neve na area, reposar e broncearse con calma no verán. Darei a brisa do verán, a neve a deixará, sabrei o que paso yo cando o sol está. Xa quisera oír o que todos dirán de mí, que ninguén estará tan fresco no verán. Alguén ten que dicirle algo. Nen se che corre. Veña, creo que imos por bo camiño. Mira, ali está, o Palacio de Xeo. Que fai iso aí? Non estaba antes. Creou Noela. Convite todo o que toca en Xeo. Miña nai, as persoas tamén. Pois non o sei. Ana, vaite, non podes estar así. Elsa, todos che están esperando. Non, non irei. Debo quedar aquí para non facerlle dano a ninguén. Quen está ali se ti estás aquí? Deixei ao príncipe Hans a cargo de Alender. Que fixeches que? Ana, non podes facer iso. Pois xa o fixen, veña, non pasará nada. Non mirei daqui sen ti. Non, non irei. Ana, que pasa? Non o sei, sinto moito frío. Ai, non. Corre, tes que levar a Arendel. Xunto ese mozo do que di estar tan enamorada. Os meus pais dixeron que son acto de amor verdadeiro podría salvala. Tes que volver a seña ou Ana quedará congelada para sempre. O que o? Xunto a ese Tarzán? Si, ese. Todo pola miña culpa. Pola miña culpa. Todo pola miña. Por fin, aquí estás. Ai, non, pero ti es Hans. Tes que volver a Arendel. A miña irmá está camiño ali. Está moi enferma. Tes que bicar a miña irmá. Bicala? Por que teña que facer eu iso? Eu non a quero. E agora? Xa non a necesito. Xa teño o que quería. Pero que dis? Temos que volver a Arendel. Por suposto que volveremos para Arendel, pero para encerrarse nunha prisión Non, e para facerme non cargo do podes. teu reino. Soltame. Ainda que primeiro tendrei que resolver un asuntiño que a tua irmá. Sáltame. Ben, chegamos a Arendel. Agora encerrareiche nunha prisión e fareime cargo
loira. O sea que... ¡Sorpresa, sorpresa! Que Bueno, suba, primero que suba sí. ao escenario. Muchas gracias. y Subo, que- espera. No sé lo que Sube, Muchas sube, gracias, sube. ¡Voy! Bueno, lo primero que gracias por todo. Eres muy buena profesora. Y que gracias por enseñarnos. ¡Un placer! Zaira, te quería dar las gracias a ti. Gracias a ti llegamos hasta aquí. Y también fuimos de excursión el año pasado a montar a caballo. Y hoy vamos al Yumiyal. Gracias por venir. Gracias por haberme ayudado a perder el miedo y a perder la vergüenza. Y gracias por habernos enseñado a estar aquí hoy en día. Bueno. Yo estoy muy emocionada porque... Muchísimas gracias, de verdad. Para mí es muy emocionante cuando siembro mi pasión por el teatro en estos niños. Me encuentro en las clases que tengo con gente con tanto talento que para mí no hay mayor placer que ver cómo me superan y algunos lo lejos que van a llegar. Y es tan maravilloso poder sembrar algo y ver cómo da fruto y en tan poco tiempo. Y estoy teniendo este año unas experiencias tan bonitas en los diferentes cursos que estoy dando con niños que incluso vienen por terapia y que les ves el cambio tan grande, profesores que me dicen: estuvimos en el claustro y todos dijimos lo mismo, qué bien le vino a esta niña ir a teatro, cómo ha cambiado y tal. Y para mí es que eso me llena totalmente. Y efectivamente llevan 3 años siendo los ganadores de los cortometrajes, 3 años seguidos. El año pasado se presentaron más de 60 cortometrajes y ganaron ellos y, bueno, antes había niños también. Y yo me siento pues súper orgullosa, ¿cómo no voy a sentirme? Así que decidieron, con el dinero que ganaron este año, decidieron ir a pasar una noche al Yumi, pero que querían que yo les acompañase. Así que esta noche tenemos fiesta. Bueno, voy a abrir el regalo. Hola. Profesionales. El papel es Profesionales. El papel es importante. Hola. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Con los nombres de ellas! Uy, ¡Me uy. chifla! ¡Todas están de Chile! ¡Ay! ¡Qué belleza, por favor! Bueno, lo voy a llevar, pero muy honradamente. Y aquí dice: muchísimas gracias por todo el amor y cariño que pones en todo lo que haces, porque tienes más paciencia que un santo. Y siempre con esa gran sonrisa que nunca se te borra, porque no solo enseñas, sino que contigo aprenden. Gracias por ser como Yo eres. quiero ir ahí. ¡Cariño, también te toca a ti! No sé muy bien lo que es, pero que dice felicidad para 2. Parado. No, tú no te apuntes, que ya tengo marido. Muchísimas gracias. Y ahora lo que vamos a hacer es encender la luz
y los papás que quieran quitar fotos a sus grandes artistas. Rapidinho que nos vamos para la piscina.